Saudos, que tal como están? O nivel de execución de investimentos a 30 de setembro ronda o 9%. Unha cifra inaceptable para o BNG, que considera que con estes datos o proxecto de presupostos de 2018 perde credibilidade. A semana que ven, por certo, arrancan o grosso das negociacións cos grupos da oposición PSOE e BNG. Onte no pleno, María Rozas daba conta do estado de execución das contas ata o 30 de setembro. Unha comparecencia que, segundo BNG, pasa sen pena nin gloria, pero que amosa a falta de xestión e planificación de Compostela Aberta. Rubén Cela advertiu que no tocante investimentos a execución ronda só o 9%. Vai executado o 9,57% do capítulo de investimentos. Si a iso lle sumáramos, isto é o capítulo 6, o capítulo 7, que son as transferencias de capital, eso sería o total, para que me entendades, o total de diñeiro real que tería o Concello para facer obras e investimentos. Bueno, pois se lle sumáramos o capítulo 7, o sea, 6 e 7, baixaría a un 8,98%. Xa vos podemos asegurar que unha vez máis este Concello, se a tónica sigue por onde vai, pois volverá a estar nunha execución do 20% do capítulo de investimentos, algo que nos parece absolutamente inaceptable. A nivel global, o nivel de execución é do 36%, un dato que para o voceiro do BNG é inasumible e resta credibilidade ao proxecto de orzamentos de 2018. E este goberno de Compostela Aberta está a demostrar un ano máis que non planifica ben, que planifica pouco, pero que executa moitísimo peor, ¿no? E, polo tanto, con estes datos, pois o que non ten absolutamente ninguna credibilidade, pois son as contas que se presenten, ¿no? Porque si das contas que che presentan, pois ti sabes que unha porcentaxe altísima do que se vai a pintar no papel non se vai a chegar a executar nunca, pois a verdade é que estás vendendo fume e falando de uns futuríveis que non se van a realizar, ¿no? Por certo, que a semana que ven arrancan as negociacións dos orzamentos despois dunha primeira toma de contacto entre o goberno e o que considera os seus socios prioritarios da oposición PSOE e BNG, que serviu para poñer sobre a mesa o nivel de cumprimento dos acordos do ano pasado. A partir da vindeira semana, os grupos presentarán as súas propostas. Rubén Cela falaba do corrido onte no pleno primeiro, no que se aplicou o novo regulamento que acorta os turnos de intervención e fai máis áxiles as sesións. Entre os asuntos destacados, aprobouse a petición do PP melloras de saneamento en Bando. Por outro lado, o goberno local recoñeceu que fan falta cambios no servizo de limpeza. O pleno municipal deste mes de novembro foi algo máis curto do habitual e que, co novo regulamento, parece que por fin se solucionan as longas sesións plenarias que se viñan celebrando. Entre os asuntos que foron a debate onte, o goberno local recoñeceu que o servizo de limpeza da cidade ten algúns fallos e que fai falta incrementar a vixiancia no cumprimento do contrato. Era a resposta a unha pregunta do PP que denunciou os problemas de recollida do lixo que existen na capital galega. Os populares tamén presentaron unha proposición que ten que ver con melloras no saneamento e nos viais de Bando. Esta era a resposta do concelleiro do Medio Rural, Rafa Peña. Todo un por encima tiveron a desfachate de titular ese nombre, o nombre dese proxecto como Teresa Jornet, e ali, pois, nun trazado de 400 metros, actuouse sobre 100 metros de rede viaria, e se lle abriu cunetas, a pesar de que ali hai empresas moi grandes que en donde pasan vehículos de alta tonelaxe, e bueno, pois agora reconstruiremos toda esa rúa, faremoslo con aglomerado en quente, e aun por encima faremos un trazado de beira rúas para que se poida ir tamén hacia a residencia de maiores, que ademais é donde está o 80% dos votos do PP da parroquia. Por eso me extrañou moitísimo que non lle deixaran eso en condicións, non? Lonxe de entrar en disputas, o voceiro do PP instou a Compostela Aberta a que cumpra cos acordos do pleno. Imos obviar nesta segunda quenda os comentarios do grupo de goberno respecto do comportamento do voto na cidade, porque aquí non se trata de falar de votos, sin daquela moito tempo, se trata de falar de necesidades da veciñanza. Nos creemos que estamos na nosa obriga de escoitar o que trasladan os veciños e de tentar que o pleno comprometa as actuacións demandadas. Eso é o que facemos e, polo tanto, o que teño que é que agradecer pois o voto favorable e agardar que ese voto favorable, porque a verdade é que despois de tanto tempo temos que ser descreídos, se traslade á realidade dos orzamentos e logo despois á execución.
A proposición foi aprobada finalmente por unanimidade. Non así a proposta do PSOE que propoñía a construcción dunha rotonda na Rúa do Restollal, que nestes momentos, di Paco Reyes, funciona máis como un vial de acceso rápido á cidade. Convertir verdadeiramente iso na Rúa do Restollal de verdade para o uso e o disfrute dos veciños e das veciñas. Incluso hai veciños que falan da avenida do Restollal. É un tema de plurianualidades e un tema de facelo por tramos. Nos o que entendemos é que hai unha posibilidade que comenzar, nos o que plantexamos é unha rotonda que non ten que ser unha obra faraónica. Non houbo consenso, pero a proposta saiu adiante pola abstención do resto dos grupos. Ademais, o Pleno aprobou unha declaración institucional na que o Concello se compromete a seguir tendo a violencia de xénero como unha das máximas prioridades na axenda política. Todo isto nun venres no que houbo Xunta de Goberno. Na reunión semanal do Executivo aprobáronse un paquete de proxectos financiados ca EDUSI. Entre as actuacións cabe salientar a reordenación de Clara Campo Amor de cara á construción da estación intermodal. A Xunta de Goberno vende enviarlle a Madrid un paquete de proxectos que de aprobar o Ministerio para financiar cos fondos da EDUSI e que afectan a importantes viais da cidade. Falamos, entre outros, da redacción do proxecto de reordenación de Clara Campo Amor e as rúas aledañas. O obxectivo é cumprir co compromiso de ter preparada a zona para a nova intermodal. Empregando os fondos da EDUSI para a contratación dos proxectos que, de alguna maneira, clarificarán cales van a ser as actuacións que vai facer o Concello nese viario de cara a cumplir cos seus compromisos para, no momento en que estén executadas as obras, poida estar tamén executados os accesos á nova intermodal e á estación de autobuses. Nese paquete tamén figura a redacción de proxectos como a remodelación do Restollal, onde está prevista unha nova rotonda, ou a reordenación do Cruceiro da Coruña e Rodrigo de Viguri. Noutra orde de cousas, solicitouse á Diputación unha axuda para continuar ca rehabilitación da Casa das Máquinas. Fíxose só unha actuación inicial que está á vista, que permitiu estabilizar o edificio, un edificio que está vacío por dentro, e evitar o derrubo, que hubo un risco pues, o ano pasado de que o edificio pudera derrubarse. Está estabilizado. O que vai a financiar nun 80% a Diputación vai ser unha segunda fase duns 252.000 euros. Por último, aprobouse o programa de conciliación de Nadal que se desenvolverá nos colexios Raíña Fabiola e Fontiñas. O prazo para solicitar unha praza arranca o día 24. Cine Europa vende cruzar o Ecuador do Festival e faino ca entrega dos últimos premios do certame. Un dos galardoados é Costa Gabras, que recollerá maña o Premio Cine Europa 2017 nunha gala no Teatro Principal. O director Franco Grego xa está na cidade e hoxe foi recibido polo alcalde no Pazo de Raxoi. Considerado un dos directores fundamentais do século XX, o director franco-grego Costa Gabras recibirá mañá no Teatro Principal o Premio Cine Europa pola súa traxectoria e pola súa loita social. O cineasta foi recibido este mediodía no Pazo de Raxoi, horas antes de recoller o seu galardón. Galardón que nesta 31 edición xa recibiron o actor arxentino Leonardo Sbaraglia e o director Manuel Martín Cuenca. O cineasta explicaba que era a súa segunda visita a Santiago, a primeira hai 60 anos. E louvaba o labor de Cine Europa, un festival, dixo, único no mundo. É un festival quase mítico, pois é un festival que dura tanto tempo, un mes, que é único ao mundo, me parece, non? Sí. Sí, seguramente. E eu conocía a súa cidade, e aquí hace muchísimos anos, son 70, me chamo. E volver é un gran placer. Volver en esas condiciones é un gran placer e, como decir, tamén chegar en España tamén. Para mí España é un país que é moi importante porque a miña primeira película como asistente, segundo asistente, la hizo en España. E así empecé de aprender a súa lengua. O Premio Cine Europa a Costa Gabras súmase aos constantes recoñecementos á traxectoria deste comprometido cineasta. En 2016 foi investido doutor honoris causa pola Universidade Complutense de Madrid e xa neste ano 2017 recibiu o Premio Internacional de Cataluña e o Premio de Honor Luis Buñuel do Festival de Huesca. O domingo entregarase o cuarto e último Premio Cine Europa deste ano á cineasta Carla Simón. O vindeiro luns celebrase o Día Internacional dos Dereitos da Infancia, unha conmemoración que deixará distintas actividades en Santiago ao longo do mes, dirixidas aos máis pequenos. O acto central será un pleno infantil no que 24 rapaces afondarán nos dereitos dos nenos e na súa vinculación co medio ambiente.
Distintas asociacións sociais da Man do Concello organizan as actividades cas que se quere conmemorar o Día Internacional dos Dereitos da Infancia que se celebra o luns. Nesta ocasión, as actividades centraránse no medio ambiente, con distintos obradoiros organizados pola Asamblea de Cooperación pola Paz, Cruz Vermella ou Tropa Verde. Pero, sen dúbida, a iniciativa central da conmemoración será o Pleno Infantil que terá lugar o vindeiro luns. Organizado por UNICEF, está prevista a participación de 24 nenos dos colexios Pío XII e Fontiñas. Este año hemos querido que aparte den un paso más y reflexionen sobre cómo esos derechos tienen relaciones con, se relacionan con el medio ambiente y con el cambio climático. Al final los niños son nuestro presente y son nuestro futuro y tenemos que hacerles partícipes de qué futuro queremos para ellos en un planeta que cada vez tiene más problemas relacionados con el cambio climático. Lo que nosotros les proponemos es que primero trabajen y debatan en clase sobre los derechos de la infancia y el cambio climático para después de conocer la situación que se vive tanto aquí como en otros países, vean cómo ellos pueden pasar a la acción y cómo ellos pueden proponer un futuro mejor en lo que al medio ambiente se refiere. Imos agora ata o Museo do Pobo Galego que continúa a celebrar o seu 40 aniversario con distintas actividades. A última foi un foro que tivo lugar onte e que estivo centrado na educación dos galegos do futuro. O catedrático de Medicina Legal Ángel Carracedo, a decana de Ciencias da Educación Carmen Fernández e o director do Colexio de Bentín Alfredo Rodríguez foron os convidados do foro celebrado onte no Museo do Pobo Galego. A mesa, moderada por Xosé Ramón Fandiño, estivo centrada na educación e na formación dos máis novos. O coloquio enmárcase nas actividades coas que o Museo de Bonaval está a conmemorar os seus 40 anos de historia. De cara a fin de semana, saibamos, seguimos continuar con bo tempo. Os datos completos da predicción de seguido, grazas a Meteo Galicia. O sábado en Galicia teremos ceos despexados con algunha néboa matinal en comarcas do interior. As temperaturas mínimas estarán sen cambios significativos, mentres que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. O vento soprará frouxo de dirección variable. Pro domingo agardanse ceos pouco anubrados ou despexados en xeral. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e o vento soprará moi frouxo do sueste. No luns agardanse ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos, mentres que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur. O sábado en Santiago teremos ceos soleados e temperaturas que irán dos 6 aos 19 graos. Os ventos soprarán do leste febles. No domingo agárdanos de novo unha xornada de ceos despexados. As temperaturas continuarán nos mesmos valores e os ventos permanecerán en calma. Pro luns continuaremos con ceos soleados, as temperaturas baixarán lixeiramente e os ventos soprarán de compoñente sur febles. Antes de marchar, miramos a nosa axenda cultural na que lles achegamos algunhas actividades para o seu tempo de lecer.
Ata aquí as novas do Benres, agora chega a entrevista do Pregunto Irona que hoxe recibimos no noso plató o concelleiro de Medio Rural e Obras, Rafael Peña. Nos volvemos o luns con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.